Ola, moi boas. Como cada xoves damoslle a benvida a unha nova edición de Informar, que esta semana temos que comezar falándolles os disturbios acontecidos na confraría de Cabo de Cruz. A Asamblea para debater a moción de censura á presidenta da agrupación de mariscadores rematou nunha auténtica batalla campal. Noutra orde de cousas falaremoslle da solicitude do BNG para que se delimiten os núcleos costeiros afectados pola entrada en vigor da Lei de Costas. E daremoslle conta tamén dunha nova alternativa para o carburante das embarcacións. Todos estes temas e moitos máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos ao 986 744 428. Os mariscadores de Cabo de Cruz volveron esta semana ao traballo despois dos graves enfrontamentos acontecidos a pasada semana despois da Asamblea para debater a moción de censura contra a presidenta da agrupación. Polo momento xa se teñen denunciado máis ameazas e agresións e preocupa a tensión que se vive no seu interno da confraría. O BNG demanda o recoñecemento dos núcleos tradicionais de poboación que se verán afectados pola entrada en vigor da reforma da Lei de Costas. Moitas destas áreas anteriores á normativa do 88 non estaban clasificadas como solo urbano. Repsol promove o uso de autogás ou GLP náutico, unha alternativa perfecta para a flota pesqueira de baixura. Este carburante permite un aforro de ata o 50% con respecto á gasolina, ademais de que é moito máis respetuoso co medio ambiente. Tensa calma que se vive no seo da confraría de Cabo de Cruz. As mariscadoras volvían esta semana ao traballo despois da asamblea da pasada semana que rematou a golpes. Agora están preocupados polo que poda acontecer xa que se denunciaron novas ameazas e mesmo agresións. Tensa calma no pósito de Cabo de Cruz tras os violentos sucesos acontecidos a pasada semana, cando a Asamblea para debater a moción de censura presentada polo colectivo crítico para cesar a presidenta das mariscadoras acabou nunha batalla campal. Tras unha votación tranquila da que Hermitas Pérez saiu airosa, o ambiente comezou a caldearse. A presidenta e os produtores que a apoiaron celebraban o triunfo, cando un grupo de persoas alleas ao pósito irromperon a lonxa e comezaron a agredir o patrón maior e outros membros da directiva. A pelexa foi a máis tanto no interior como fora da rula ata que chegou a Garda Civil e identificou os implicados na liorta. Segundo a presidenta das mariscadoras, trátase de presuntos furtivos que xa teñen ameazado a membros do pósito cando realizan as vixilancias nas praias. Que algún dos que me tirou os globos e melos ovos que é fillo de algunha mariscadora, sí. É que xa tiñan todo preparado, está claro, non hai máis que mirar e ver. Non me esperaba semejante cousa. Non me esperaba semejante recibimento á salida das votacións, non. E menos que chegaran ás mans e a min, cando salía pola porta, fartáronse de insultarme dunha forma bestial e isto para min é incomprensible. Non, a ver, non hai máis que salir da porta para fora e toparte o que te topas, non hai máis. Os coches, o meu e o do meu vicepresidente, cheo de ovos. Eu, ao salir, ovos e globos de agua, cantidad, insultos, cantidad. Bueno, a veces non sabemos perder. Eu non teño nada máis que dicirvos. Foi chegar aquí e toparme co que me topei. A Xunta Directiva xa anunciou que se tomarán todas as medidas necesarias e presentaránse as denuncias correspondentes contra os agresores. Polo momento, a Garda Civil xa realizou 2 detencións.
Malia o cariz violento que tomou o remate, compre dicir que a Asamblea desenvolveuse sen incidentes. O acto comezou coa intervención de Hermitas Pérez, que explicou a súa xestión e defendeuse das acusacións de apropiación indebida e malversación formuladas polos críticos. A continuación, os mariscadores votaron 1-1 con 48 votos en contra e 91 a favor do cese, cantidade insuficiente para destituir a presidenta, posto que precisaban 97, 2/3 do censo. Polo menos o meu valoramento que eu teño é que nós ganamos. Ainda que perdemos, ganamos. Porque a ela facille falta 1/3. A nós, 2/3. E se 2/3 ela, por 2 solo quedou aí, ten 48 puntos, non ten máis. Nós temos 91. Cara a unhas eleccións, ela non ten nada que facer. Así que para nós somos ganadoras. Só teremos que esperar a que veñan as eleccións e ver. Eu xa te digo, cara, as eleccións será unha perdedora, nós ganadoras. Neste instante nós non salimos defraudadas porque xa viñamos con esa duda que como ela non tiña que conseguir máis que 1/3, a ver, dun tercio a 2, é máis fácil conseguir 1/3 que 2, non? Malia que non conseguiron o seu obxectivo, o colectivo crítico valorou moi positivamente o resultado da votación, posto que amosa o rexeitamento da maior parte dos traballadores á xestión da actual directiva. Nós contábamos, xa tíamos medo que nos fixeran as votacións a man levantada, que xa o tiñamos un pouco máis complicado. A ser en urna traíamos unha pequena esperanza, pero con isto viñamos e ganábamos pois moito mellor para nós. Desde logo, nós sempre moi contentas, Ca votación que acalamos, 91 persona, aumentamos porque como nas firmas, según teñen as firmas eles que acalamos, éramos 75 personas. Votamos 91, con un sí, dime se melloramos ou non. Para nós sí, desde logo. Agora agardan que a Consellería do Mar convoque eleccións dunha vez por todas, posto que están convencidos de que a actual directiva non sairá vitoriosa das urnas. Vamos a ver, eu fui tanto a Consellería de Pesca, ou sea, tanto a delegada territorial, a coordinadora de cofradías, ao delegado de aquel, poñendo as miñas queixas, nunca me fixeron caso. Teño escritos conforme aquí non se convoca cabildo, escritos presentados na cofradía, e de feito están tamén no abogado, que o abogado ten os escritos esos que puxen eu, aquí ninguén me fai caso. Bueno, pois a cofradía, que ninguén se extraña que marcha así como marcha, cos conflitos que hai, precisamente, porque a Consellería non toma man desta cofradía. Porque aquí ben se ve, non é que aquí fan falta unha terceira parte para votar a unha persona fora. O normal fora que fora o 51%. E o 51% hoxe comprobouse que o hai. Comprobouse. Bueno, posiblemente, ele dixo un día na prensa que había alguna persona que querían ter iso de patrón maior. Esa persona son eu. Aquí vos pensar, son eu. Feito un segundo vice patrón maior e me votaron os compañeiros. E o tema como foi as eleccións, xa non quero dicir como foi as eleccións anteriores, e anteriormente, e máis anteriormente, porque de feito a mí por presentarme no ano 2000, non pode ser por presentarme. Presenteime e queimame unha marcación. E levo moito tempo, e eles saben. Entonces, o que non pode ser é que se ve claramente que a cofradía, a maioría da cofradía, tanto dos da flote como dos de terra, están contra desta xente e non hai forma de que se vayan. E por encima, a Xunta de Galicia prolonga as eleccións definitivamente. Así, as cofradías, o que se están facendo, a xente que está dentro das cofradías é adueñándose do poder nas cofradías. Na data non hai ninguna, pero nós esperemos que sea canto primeiro mellor, porque desde logo a cofradía non está. Porque ela tocan o tema das vigilancias, de que nunca, eu levo 22 anos na cofradía, nunca se fixeron vigilancias todo o ano, hasta este ano. O que non comprendemos é como ahora nos pon estas vigilancias así tontas, é por unhas vigilancias que para nós nos parecen tontas, porque o normal era que contrataran vigilantes en conforme, temos 3 de baixa, 2 pagados por a Xunta, un está de baixa, o normal é que a Xunta nos mandara un vigilante por ese que está de baixa, non nos lo mandan, 2 vigilantes que se pasan o tempo dormindo, porque hai fotos, hai todo, onde se ve que están dormindo, os vigilantes, non fan nada, nós, cos furtivos, non nos podemos meter, porque a mí xa non é a primeira vez que me rajan as rodas do coche, e non me vou meter.
Así que, por eso, este ano deixou as playas sin sementar. Porque se unha señora preguntou ao patrón maior directamente se non íbamos a sementar, dixolle que non, xa que non queríamos facer guardias de sementar nada. Estamos vendo que nos deixan as playas abandonadas. Así que iso ten que haber unhas eleccións de contado. Pola súa banda, Hermitas Pérez saiu satisfeita deste trago, posto que seguirá á fronte da agrupación. Estou satisfeita, claro que estou satisfeita. Eso que faltou algunha xente, pero vamos, eu estou, a ver, non podo dicir ahora mismo que estou completamente satisfeita porque non estou de acordo coa violencia, para nada. Unha tarefa que se amosa ben complicada vista a tensión interna que se vive na confraría. É que esta señora avasalla a xente, sí, avasallas a xente, porque vas polo medio da playa e meténdote cas mulleres, chamándolle palanquines, é o mismo. E a mí xa me temos chamado máis de 4 cousas, Hermitas. És un trapalleiro, Mato. Bueno, eu son un trapalleiro. Escoita, eu son un trapalleiro, pero... Por qué? Eu son un trapalleiro, Porque pero temos hasta... que entre quen hasta ten, ahora- que hai que vigilar todo o ano a praia, que para iso somos mariscadoras. Non é vir coller o capache e marchar, Hai que vigilar e limpar. Ti levas tantos anos como a mí na cofradía, Sí. ou máis. E que? E ti esta algunha as vez nos playas, chamou a atención, a mí non. vigilamos estas playas. Sí, Moito. moito. E eu tamén. É a hora que a dormirmos. Pero por qué? É os vi- Hai que preguntarse por qué. Por qué? Sí, Porque por estamos- qué? porque Non, queremos por qué? dormir. De quen é a culpa? De quen é a culpa? De quen é a culpa? Faite a pregunta. Eu? Cala a boca. Quen ten outro teto? Moitas que están Bueno, a bueno, Sí, e outras non. Cala a boca. Para a presidenta de Agamar, Natalia Laíño, o que está acontecendo na confraría de Cabo de Cruz non é nada novo, pois os enfrontamentos entre afíns á actual xunta directiva do Pósito e os contrarios a ela véñense producindo dende hai moito tempo. Segundo ela, a Consellería do Mar debería tomar cartas no asunto, xa que esta é a terceira ocasión na que o colectivo de mariscadores presenta unha moción de censura para votar á súa presidenta. Desde Agamar estamos vendo que é unha situación da Cofradía de Cabo de Cruz que leva moitos anos de enfrentamentos e de problemáticas do sector. Creemos que as votacións do outro día, por a información que teño, 91 a favor da moción de censura e 48 en contra, creo que queda claramente demostrado que hai unha gran maioría clara que está en contra da directiva actual e da propia presidenta da agrupación de marisqueo a pé. Eu creo que, independientemente de que está previo a convocar eleccións nas cofradías, eu creo que a Consellería ten que actuar de maneira inmediata con respecto a este conflito de Cabo de Cruz, que creo que xa por terceira vez presentaron as firmas para unha moción de censura e creo que queda, como dixo, ampliamente notificado de que hai unha amplia maioría que está en contra, non? Natalia Laíño lamentou que se estean producindo este tipo de incidentes violentos. Aínda así, Agamar vaise manter de momento a amarse no conflicto, pois así llo pediron moitos dos seus socios, que pretenden emprender accións legais a título individual. Por outra parte, encontrámonos o outro día durante estas votacións con un conflito a nivel personal e a nivel de xente que era, pois, de alguma maneira fora do que é a agrupación de a pé, pero que veu a crear un conflito todavía maior, que eu creo que eso sí que é unha parte lamentable, porque todos somos veciños, todos compartimos o día a día o traballo e compartimos o día a día da convivencia, e eu creo que esas cousas non deben de chegar a pasar nin unha cofradía, nin un pueblo como Eboiro. Creo que temos, os ciudadanos debese de merecer un respeto e cando hai que actuar sobre algo ten que ser de forma legal, con contundencia, sea na Guardia Civil, sea nos xuzgados, sea a parte administrativa, pero non debemos de chegar nunca a un conflito personal e moito menos andar a golpes, porque eu creo que non é beneficioso para nadie. Dende Agamar estamos sempre dispostos a aquelas peticións que fajan os nosos socios, pero en esta ocasión nós mantémonos un pouco ao margen, porque entre eles chegaron a un acordo de ir tanto os afiliados de Agamar como aqueles que non eran afiliados a Agamar, de ir de maneira independente, porque entendían que era unha maneira mellor para ir todos xuntos, defenderse no mesmo criterio, e nós, desde Agamar, temos ese respeto por a xente do mar, temos ese respeto tanto por os socios como por aqueles que non o son, na defensa dos seus legítimos intereses, e eu creo que
de momento están indo por un camiño que eles tomaron a decisión e nós non nos queda máis que respetar e lamentar que estes feitos teñan chegado ás mans e esperamos que a Consellería tome as medidas oportunas para que ese conflito se remate dunha vez por todas. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos ao 986 744 428. O Benegado Barbanza amósase preocupado polo efecto que poida ter a entrada en vigor da nova Lei de Costas sobre os núcleos de poboación tradicionais. Por esta razón presentará iniciativas en todos os concellos para o seu recoñecemento como solo urbano clasificado. O BNG vai a presentar unha iniciativa nos distintos concellos do Barbanza e é pois para que se recoñezan os núcleos rurais na nova Lei de Costas. Entendámonos, o BNG xa leva feito un traballo, tanto na oposición como no goberno dos concellos, de distintos núcleos en cada concello que, dende o noso punto de vista e de moita xente, eran núcleos que debían de ser núcleos considerados núcleos e, como tal, quedar fora da Lei de Costas. E o que vamos a facer agora é iniciar, donde podemos nós, e donde non podemos presentar iniciativas para que os gobernos municipais inicien todos os trámites para que eses núcleos, o goberno central, os considere como núcleos fora da Lei de Costas. Outra das cuestións negativas que o Bloque Nacionalista Galego observa na modificación desta lei é que amplía as concesións a empresas asentadas en zonas de dominio público terrestre a 75 anos máis. Amplía o prazo de concesión a empresas, moitas delas contaminantes, que están ubicadas xa en este momento en terreos de dominio público marítimo terrestre e que teñen unha concesión que finalizaba no ano 2018, amplíalle esa concesión en 75 anos. É certo que todo pendiente tamén de un informe final de medio ambiente, pero, en todo caso, amplíalle esa concesión. Cuestión, dende logo, que nós non compartimos porque o que fai é alongarlle unha concesión por un tempo que a nós nos parece moitísimo, son 75 anos, e, dende logo, digamos, seguir deixando a disposición desas empresas terreos de dominio público marítimo terrestre que serían efectivamente públicos e que en moitos sitios, podemos poñer o caso máis sonado, verdad, que é o de Ence na ría de Pontevedra, en moitos sitios, pois a gran parte da cidadanía dese concello desexa que esa empresa sala do centro de Pontevedra. Os nacionalistas tampouco comparten as reversións a mans privadas de moitas zonas hoxe en día públicas. As marismas das Xunqueiras na Pobra do Caramiñal. Todo ese terreo, que son bastantes miles de metros cadrados, verdad? Todo ese terreo, no último deslinde de Costas, pasaba a dominio público marítimo terrestre. Coa nova lei, e a pesar de que, efectivamente, aí hai propietarios que están en litixio xudicial, pero que inicialmente ese terreo, no deslinde que daba para dominio público marítimo terrestre, había un proxecto concreto xa para efectivizar nas xunqueiras da Pobra. Pois ben, mediante esta lei, o que se fai é adxudicarlo directamente, sin máis nada, aos propietarios, aos hipotéticos propietarios, verdad? Porque é moi cuestionável como no seu momento determinados particulares se fixeron con esos terreos. Varias semanas despois da entrada en vigor da modificación da Lei de Costas, aprobada no ano 1988, son moitos os núcleos que non estaban clasificados como solo urbano e que agora están en disposición de regular a súa situación. En Boiro son numerosos os exemplos destas zonas afectadas, que agora poderán rebaixar a franxa de protección dos 100 aos 20 metros. É o caso de zonas como Peralto, en Escarabote, ou Petón, Campo, Pesqueira e Curbera, en Cabo de Cruz, entre outros. É un dos concellos con máis costa de toda a ría da Arousa e é un concello que ten moitos núcleos afincados históricamente na costa e que leva tempo pois con
problemas de conservación, problemas de acondicionamento precisamente deses núcleos, porque está afectado por a lei de costas, e hai que dicilo con toda claridade, por deixadez dos gobernos que hubo hasta agora, que non foron quen precisamente de mirar, de arranxar este problema, porque antes de 1978 xa existía Cabo de Cruz, xa existía Escarabote, xa existía Agüeiros, xa existía Ochazo e outros núcleos que non souperon, non foron quen precisamente de declaralos como núcleos históricos, como núcleos de asentamento da población dende hai moito tempo que, polo tanto, debían ter a condición de urbanos. Aínda así, o Concello deberá realizar esa solicitude ao Ministerio de Medio Ambiente, para o que se dá un prazo de 3 meses. Os nacionalistas aluden a que o actual executivo xa ten os deberes feitos nese sentido, porque o anterior goberno bipartito xa realizou na súa etapa na alcaldía un informe na que solicitaba a consideración como urbanos de todas estas zonas. Esta modificación que fai é que neste momento o goberno municipal o que ten que facer é pedir e instar ao Ministerio de Medio Ambiente que se delimite estes núcleos ca franxa dos 20 metros e non dos 100 que tiñan hasta agora e que se solvente, que se mire que compite, que está de acordo coa normativa que se pide para a franxa marítimo terrestre, non? E que, de unha vez por todas, estes veciños e estes núcleos tiñan solventado todos estes problemas que eran gordos e graves, porque para facer cualquier reforma ou cualquier actuación, incluso para o mantenimento desas vivendas, era complicadísimo e pasaban meses e anos, a veces, para poder levar a cabo incluso a sustitución de tella ou andar nos propios tellados. Para tratar de explicar mellor este asunto aos veciños, o Bloque Nacionalista Galego de Boiro ten previsto celebrar un acto público o vindeiro venres ás 9 da noite no Centro Social de Cabo de Cruz, no que se contará coa presenza da deputada no Congreso Rosana Pérez. O GLP náutico constitúe a alternativa perfecta para a flota pesqueira de baixura. Este carburante a base de gases licuados do petróleo permite reducir o consumo ata nun 50%, e o que é máis importante, un combustible ecolóxico e respetuoso co medio ambiente. O obxectivo das administracións a nivel europeo é avanzar cara ao uso de carburantes máis ecolóxicos e respetuosos co medio ambiente. Nesta liña, a Xunta de Galicia e Repsol puxeron en marcha hai 5 anos un proxecto pioneiro para favorecer a transformación da flota, adaptando os seus motores para os sistemas GLP. Esta experiencia piloto, denominada Peixe Verde, favoreceu o desenvolvemento tecnolóxico deste novo sistema e axilizou a súa regulación de xeito que xa é posible instalalo nas embarcacións cun máximo de 12 metros de eslora e 150 cabalos de potencia. Hace como 5 años aproximadamente, en colaboración con la Xunta de Galicia, salió un proyecto que se llamaba Peixe Verde. Aquello era un proyecto piloto, eran pruebas pilotos que han ido evolucionando para que podamos utilizar el GLP náutico en embarcaciones. En definitiva, nuestro proyecto es utilizar el autogás, que es la mezcla de GLP, de gases licuados del petróleo, para poder utilizar en embarcaciones. Todo esto se ha ido desarrollando, ha ido evolucionando con la experiencia que hemos adquirido en aquellos momentos. Los fabricantes de equipos, porque para la transformación de los motores han evolucionado sus equipos, los han mejorado, los han optimizado, han conseguido que los motores sean bifuel, que funcionen igual con gasolina que con autogás, que eso es también una ventaja. Y después el último paso que nos quedaba era alguna legislación que amparara y que soportara este tipo de transformaciones. Bueno, pues nuestro Centro Tecnológico de Madrid ha estado trabajando prácticamente 2 años en colaboración con el Ministerio de Fomento. El 28 de diciembre del año pasado se publicó la instrucción de servicio por parte del Ministerio de Fomento, la 6/2012 me parece que ya autoriza todo este tipo de transformaciones, es decir, regula la utilización del GLP náutico en embarcaciones, con las limitaciones que son embarcaciones pesqueras, lógicamente, con una eslora máxima de 12 metros y con unos motores fuera borda con una potencia máxima de 150 kilovatios. Y a partir de ahí pues estamos nosotros ahora, digamos, en una fase de expansión, de comunicación para este tipo de trabajos. Para fomentar a implantación deste sistema, de momento con índices moi baixos, Repsol está a promover xornadas por toda Galicia, nas que se dan a coñecer todas as vantaxes deste combustible. El GLP es un combustible ecológico. Entonces, inicialmente ya a nivel de medio marino lo que vamos a tener son ventajas tanto medioambientales como de medio marino.
Por lo tanto, menor polución al mar. Por otro lado, lo que conseguimos también es un combustible que sea mucho más económico que la gasolina. En comparación con la gasolina hay un ahorro aproximado de un 45% y, por otro lado, una mayor vida útil del motor. Ahora mismo la cantidad de embarcaciones es muy pequeña, ya que ha sido un poco a modo experimental. ¿Vale? Ahora mismo es cuando estamos, mediante estas jornadas técnicas, dando a conocer el producto y haciendo llegar a la gente todas sus cualidades y sus ventajas para que accedan a estas transformaciones. Tenemos la ventaja de que en Galicia tenemos el 60% de la flota de bajura de España, por lo tanto, digamos que el parque naval adecuado para estas transformaciones es el más óptimo. A empresa Susocar é o instalador oficial de autogás en toda a comarca. Hai un ano comezou coa instalación en vehículos que conta xa cunha forte demanda entre o parque móvil de Barbanza. Nós somos os instaladores oficiales de autogás na zona do Barbanza, somos pioneiros no sistema este, é un sistema de combustión para o vehículo, un sistema que se añade ao que xa ten, por cual o coche queda a funcionar con un equipo bifuel, a gasolina e a gas. A economía, neste caso, estamos falando de en torno a un 45-50%, dado que o gas ten un precio moi inferior á gasolina, eso se manterá, en principio, hasta 2023, e igual é un sistema moito a ter en conta para montar no coche. Empezase a transformarse a bastantes vehículos e se estamos notando que está habendo bastante demanda para montar o equipo. Agora está homologado para a instalación en embarcacións, ofrecendo o servizo completo dende a montaxe ata a inspección técnica e regularización do motor. Levamos xa en torno a un ano instalando en vehículos e ahora mismo empezamos en instalación de embarcación fora borda. Todas as embarcacións fora bordas, desde 30 hasta 150 cabalos, temos homologacións para facer a instalación. Ahora mismo, nestes momentos, é moi interesante, por o mesmo motivo que no automóvel, que os aforros son de costos entre 40 e 50% igualmente que no coche. O sistema é prácticamente o mesmo sistema, o único que varía é os depósitos de combustible, que uns van nas embarcacións, outros van xa directamente sobre o vehículo, pero en principio o sistema funciona exactamente igual e os aforros son iguales, por o cual para o sector ahora mesmo é moito a ter en conta. Non achegarse con nós, contactar con nós, e simplemente nós, por o vehículo que teñen, lle facemos un estudio do montaje do equipo, e nada máis, non ten maior o equipo, ou sea, ben homologado, e nós nos encargamos xa de montalo, e pasar YouTube, e demais, quedaría totalmente legalizado, e pois unha ficha técnica do vehículo. Por cual nós nos encargamos solamente dese montaje hasta a tramitación de legalizar o equipo na ITV. Semella que o GLP constitúe a alternativa perfecta para a flota galega, económico, ecolóxico e favorecendo unha maior vida útil para o motor. Esta es la alternativa que en Repsol podemos ofrecer para este tipo de embarcaciones, pero hay algo también que es muy importante, es fundamental, es el medio ambiente. Con el autogás, con el GLP en concreto, reducimos las emisiones de CO2, reducimos las emisiones de NOx, prácticamente no emitimos partículas. Y algo que es muy importante, que todas nuestras administraciones y nosotros también estamos preocupados, es con los vertidos de combustible al mar, por diversas razones. Bueno, pues con el autogás o con el GLP para náutico no hay vertidos, no se producen nunca vertidos, no se pueden producir. Aparte de eso también otra de las preocupaciones importantes es el contenido de azufre de los combustibles, pues el autogás no tiene azufre, con lo cual con eso, además de los ahorros que podemos conseguir para los marineros, para los patronos de las embarcaciones, cuidamos lo más que se puede cuidar el medio ambiente. Ademais, os interesados na adaptación poden acollerse á liña de axudas de mellora de eficiencia enerxética para embarcacións que periódicamente convoca a Consellería do Mar. La Xunta de Galicia, a través de la Consejería del Medio Rural y del Mar, tiene unas ayudas ya establecidas para mejorar la eficiencia de las embarcaciones. Esto es una mejora de eficiencia de las embarcaciones y cuando están abiertos los plazos, lógicamente, pues están incluidos ahí. De hecho, las subvenciones pueden llegar hasta el 60%. Tempo agora para outras informacións relacionadas co mar nun formato máis breve. Santiago acolleu esta semana o terceiro congreso da Rede de Mulleres Españolas no sector pesqueiro. Durante o encontro, a conselleira de Medio Rural e do Mar, Rosa Quintana, destacou a importancia socioeconómica que ten o traballo feminino no mar. Mujeres que trabajan en actividades relacionadas con el mar constituyen el 88% de las personas que se dedican al marisqueo en Galicia, el 90% de las redeiras y el 90% de las trabajadoras de las fábricas de conservas. Son datos que reflejan finalmente la importancia socioeconómica
que para el sector del mar tiene el trabajo femenino. Datos que ponen de manifiesto a todo aquel que no lo hubiese querido ver que la mujer gallega participa en toda una cadena productiva, desde el subsector extractivo hasta la comercialización del producto final. Ainda así, no transcurso das xornadas abordouse a necesidade de incrementar a presenza da muller nalgúns sectores do proceso produtivo e comercializador. O Porto de Vilagarcía celebra o 125 aniversario da súa declaración como Porto de Interese Xeral e faino presumindo de ser dos poucos que posúe de xeito integrado a triple certificación en calidade, medio ambiente, saúde e seguridade laboral. Estes marchamos de calidade acreditan a boa xestión directa dos servizos portuarios que presta e que van dende os suministros de enerxía eléctrica e auga potable á sinalización marítima pasando pola escala de buques, servizos de almacenamento, seguridade e vixilancia, a xestión do uso do dominio público portuario e a infraestrutura e inversión do porto. Mais ao detalle, a última certificación obtida a OSAS 18.001 de xestión de saúde e seguridade laboral era solicitada e concedida á Autoridade Portuaria Vilagarcía por primeira vez. En troque xa contaba coa ISO 14.001 e coa ISO 9.001, que ven de renovar a través dunha auditoría. Pois ata aquí o noso tempo dedicado ao mar por esta semana. Nos despedímonos xa, non sen antes recordarlle que poden volver a ver este programa e todos os anteriores a través da nosa páxina web canalriasbaixas.tv. Vémonos o vindeiro xoves á mesma hora, non nos falten. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos o 986 744 428.